Saúdos, benvidos. Hoxe imos falar de cine e de entroido. As dúas cousas xuntas teñen unha importante presenza. Imos falar con Suso Costa, que é o director e o autor da idea do Felo. Benvido, Suso. Hola. Unha curta que xa ten os seus anos, pero que sigue de vixencia, porque en cada entroido os felos volven a ir á rúa e recordamos a historia que hai detrás desa curta. Como nace a idea? Pois a ver, a idea nace un pouco da miña afición por escribir. A mí mólame moito facer historias curtas, contos, relatos, e tamén teño bastante afición polo xénero thriller, suspense, medo. Entón decidín facer unha historia que xuntase esas dous cousas, pero que tivese algún componente característico da zona. Eu son do pueblo de Santirso, que está cerca de Maceda, e decidín facer unha historia así un pouco de suspense e medo que xirase un pouco en torno á carauta dun felo. É a idea. Cando un ve o título, o Felo, imagínase que detrás desa historia que vas a contar hai un traballo etnográfico, que vas a ver algo no que se fale da historia do Felo, pero nada ten que ver. O que aparece si é certas características da personaxe, eso sí. Claro, a ver, eu sempre pensei que, o sea, sempre me chamou a atención o felo porque de alguna maneira é como que o traxe, a carauta do felo é como que transforman un pouco a persoa. Entón, intentei usar un pouco ese recurso para facer unha historia un pouquito máis como tenebrosa igual. Pero, bueno, sí que é verdad que o personaxe do felo é máis travieso, máis de xogar e demais. Pero, bueno, pareceme unha boa idea e penso que funcionou moi guai. De todas as figuras do entroido, a do Felo, a mí en particular, é a que me parece máis entrañable pola súa reacción e por como interactúa coas persoas que o rodean, sobre todo coas persoas maiores, non? Porque é unha gozada ver o Felo cando vai aos povos, Xinzo da Costa, Santirso, por aí, ver como interactúa coas persoas maiores que o están esperando, ademais, con moitísimas ganas. Claro, tú daslle unha volta a eso e convírtelo nun personaxe un pouco terrorífico. Sí, a ver, non sei, tampouco lle din tantas voltas, pero sí que é verdad que igual outro personaxe diferente, o sea, igual os cigarróns, os peliqueiros son un pouco... Impoñen máis, pero de alguna maneira eu quería como xogar co da casa, que ao final son os felos de Maceda, que son como un símbolo desa zona e tamén, ao final está todo rodado ali, pola zona de Santirso, de Calvelo, de Maceda, de Xinzo da Costa tamén sai un cacho, entón, pois non tiña sentido igual por outro nome que non fose o Felo. Na curta hai varios personaxes que non son humanos, que a paisaxe que vemos que é espectacular e a casa onde se desenvolve a historia, non? Que tamén nos fala desa presenza das casas que van perdendo entidade, que van perdendo vida porque o rural se vai vaciando, non? Que reclaman esa presenza tamén. Sí, a ver, aí realmente aparecen bastantes... Realmente na curta é como unha especie de pueblo ficticio que xunta un poquinho diferentes partes de outros pueblos, pois o que che dixen, Santirso, Calvelo e demais. Sí que é verdad que inda nesas escenas non están tan castigadas polos incendios como pasou este verán. E despois o tema da casa... Pois é unha casa con moita personalidade, impone moito, e era a antiga casa dun cura de Santirso, unha casa moi grande, moi antiga. De feito, cando entramos para preparala un pouco, é que non fixo falta facer nada. É limpo ou non limpo? Ao final, pois mira... Contame un pouco, porque ti non te dedicas ao audiovisual, foi algo que te apeteceu facer, pero contame un pouco con quen contaches, que equipo hai aí. Pois mira, eu despois de escribir a historia, eu teño unha moi boa amiga que se chama Marga, que xunto con Román, que tamén é amigo, eles teñen unha productora que se chama Merenda Creativa. Entonces, ensinelles o relato e pois dixéronme que era boa idea quizás facelo en formato audiovisual. Entón
digamos que eles me proporcionaron un pouco os recursos e os medios para que eu puidese xogar un pouco a ser director, sen ter nin idea de dirección, nin de cine, nin de nada audiovisual. Eu tiven en todo momento o asesoramento neste caso, de ambos os dous, Román dirixiu comigo sobre todo a parte máis técnica e demais, pero eles ao final foron os que organizaron todo, os que conseguiron o equipo técnico e os actores e demais. Cando te enfrentas a levar o que tes escrito en papel, a leválo ao audiovisual, moitas veces tes que modificar algunha idea. Foi un reto porque basicamente o que máis me costou foi o relato, a historia está contada nunha casa na que veraneaba eu cando era moi cativo. Entón tiven que cambiar o escenario por a casa esta do cura. Entón sí que houve unha transformación e despois pasalo de formato relato, formato historia, formato guión. Entón un pouco máis diferente tamén. A curta está subida xa a YouTube, pode vela quen queira. Tivo algún percorrido que fixeches con ela? Unha vez que remataches con ela? Pois mira, nunca encontramos o momento de subila porque non sabíamos moi ben se presentala en algún sitio ou enviar a algún festival. Como iban pasando os anos, ao final dixemos, mira, va a ser o Entroido, xa están os felos correndo por aí, entón, pois vamos a subilo e se a xente lle gusta, pois xeñal. Eu entendo que en Maceda si se tuvo que proxectar xa en algún momento. En Santirso a proxectamos na cena de Santirso, fixemos aí unha proxección, pero bueno, xa está, en principio aí foi. E cal foi a reacción da xente? Pois a xente, al menos a xente que me falou, pois gustoulle, sí. Despois desta inmersión así no audiovisual, pois porque sí, porque te apetecía facelo, sigues escribindo, hai algunha idea que che gustaría facer o mesmo con esta curta? Pois, en principio, a ver, eu sigo escribindo, pero tampouco é que teña proxectos, sabes? Penso que isto foi, digamos, que algo puntual, que xurdiu de algo moi bonito, e que, ainda por riba, pois tivo tamén a acollida de moitos veciños que nos axudaron, pois José de Santirso que nos proporcionou a carauta, despois Severino axudounos coa casa, o Lar dos Felos de Tioira nos proporcionou tamén moita axuda, entón, bueno, non sei se haberá outra curta, pero bueno. A nivel personal, como te sentiches? Foi unha experiencia super guai, super guai, porque ao final ves como é a intensidade dunha rodaxe, que claro, ti se non estás acostumado a todo este mundo, o ves o flipas, ves como se traballa, ves como é a xente que é profesional e que se dedica a iso, é unha pasada. No casting de elexir quen iba a representar ese personaxe principal, interveniches ti ou buscaches? Sí, foi todo, a ver, ao final o proxecto foi moi cooperativo entre os que organizamos todo, o falábamos todo moito, sí, fixemos un pequeno casting, neste caso Larry, que foi o Duarte, Larry e Ainhoa, que xa fan moitos anos, esos foron os actores protagonistas. Se alguén se anima agora e quere darlle o enlace de YouTube, buscalo e velo, unha recomendación. Unha recomendación de que? De como se ten que enfrentar a esa historia. Bueno, pois, basicamente a historia é unha historia que non, digamos que non quere ser máis do que é, non é pretenciosa, é unha historia simple, é unha historia moi contemplativa, non hai moito diálogo, é unha historia de observar, disfrutar das paisaxes, de deixarse levar un pouco pola tensión e por onde vai abríndose camiño a historia, un pouco eso. Suso, un placer. Eu teño que reconocer que disfrutei moitísimo véndoa. Pois moitas gracias. E recomendo aos demais que a vexan. Moitísimas grazas por acompañarme hoxe. Moitas gracias. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí.